No mes de setembro, a Diócese de Ourense ten previsto celebrar un acto de inauguración oficial do novo mecanismo móvil instalado na igrexa de Santo Estevo, un mecanismo que permite poder contemplar tanto as pinturas murais como aos retablos relicarios, pero no templo queda todavía moito por facer. A fábrica exterior pois está restaurada, está cuidada, os tellados, as cubertas, non? Recentemente a Xunta invertiu tamén en recuperar o antigo coro, non, da igrexa. Era un coro que estaba reducido á metade, desde que se derrumbara, pois non sei, se principios de século ou por aí, e agora recuperouse en madeira, aparte imitando unha bóveda, pois, creo que un traballo moi bo, recuperouse o coro. De feito, a sillería que quedaba do coro, que estaba tapando as pinturas no presbiterio, tamén se colocou arriba, pois, intentando recuperar tamén, pois, poder ver nunha visita turística máis ou menos como estaría un coro, que era un coro enorme, impresionante, porque había moitos monxes nese mosteiro, non? Ademais de restaurar as pinturas murais e os relicarios, tamén está recuperada a sacristía e o seu acceso. Traballouse na eliminación de humidades e agora quedan cuestións como o saneamento completo do piso do templo e a restauración dos retablos. Agora, pois, con a iluminación mellor e vendo tamén, fijándose máis nestes novos relicarios restaurados xa, pois chama a atención, evidentemente, que o retablo maior, que é un retablo de moita valía, do mesmo autor que o da Catedral, de Cornelis de Holanda, bueno, pois que non se poida restaurar, non? Tenemos que restaurarlo pouco a pouco, pero un retablo que ten o seu valor é grande, o cual tamén custa máis, e, bueno, pero eu penso que pouco a pouco iremoslo facendo tamén os retablos laterais e outras cuestións de funcionamento da igrexa, non?